Artes, os de primeiro e os de segundo xuntos. Hemos preparado unha obra para vos chamada Almas Perdidas para este Samaín. Espero que vos guste moito. Andarán, deixarían algo de cervexa para nós, non? Moixes vale, que eu morro de sede. Eu non vos acompaño, estou de reada e de traballo. Isto é pasar pan, non me o meu. Eu tampouco, só teño ganas de ir ao catre. Iso si, agora reloce como o sol. Anda, ponos unhas cervecias que morramos de sede. Vos tirate, tomate xente. Unha por aquí e dúas máis. O traballo no mar eche moi duro, ben o sabemos. E temos que mollar a palleta para coller folgos. Non vos pasedes que a cervexa, que temos que partir antes do amanecer rumo a Fisterra, a fin non puro. Non lle dades moito a bebedera, e temos acabar todos toros como a... Cara, non nos pades contar. Todos vos, levade la morte nos ollos. Que carallo, Rosmas? Todos vos, levade la morte nos ollos. Hoxe, 31 de outubro, e cando as portas do alén se abren e os mortos volven ao mundo dos vivos, veñen de vagar entre a néboa. Está moi preto. Barbadas de borracho. Os mortos non volven, estiraron as patas para sempre. Pereira, non botes por fora, non vai a ser que esta noite meses na cama con medo. Medo? Quen dixo medo? Eu non sei que iso. Como vos corro a lingua? Cala da boca xa! Escoitad, queredes escoitar unha historia de mortos, a caída para esta noite? Só lles vos constar. A de Maruxaina. Como sabes que é esa? Diches meu pensamento ou que? Lim, teño ese don. Veña, dalle a lingua, que estou intrigada. Sabedes por que hai tantos naufraxios na Costa da Morte, non? Sabemos, foi unha costa moi perigosa onde o capitán ten que demostrar moita pericia na navegación. Hai uns anos afundiu, na punta do boi, un buque cun 100 de tripulantes. Ai, que enganados estades. Foi vos obra da Maruxaina. Ora de que? De que falas? Da Maruxaina, a raíña do mar. Ela é unha serea que atreu os navegantes cos seus
Aguilar, onde foi xulgada por todas as mortes que provocara. Iso foi o que les pasaba. Porque o espírito da Maruxaina segue a facer das súas. Oliveira, sempre fuches un palabarato. A Maruxaina non é unha inimiga dos mariñeiros, senón a súa protectora. Cando vai tempo de trebadas e temporais, sobe a un penedo e desde ali ponse a cantar para avisar de que non se debe sair o mar. Ela é que nos protexe dos naufraxios. E da morte. Vila, outra rolda, que a noite estás a poñer misteriosa demais. Vai! Eu podo contarvos outra historia. Unha ben romántica. A dos namorados que vagan pola ría de Vigo. Non é novo para min. Cala a boca! Este non cala nin debaixo das pedras. Nin debaixo da terra calará. Atendede. Nunha noite de esmorga, o Gumercindo de Colla contoume que alá polo tempo da batalla de Brande arribaron no porto de Vigo uns galeóns que transportaban un prezado cargamento, o maior tesouro que nunca cruzase os océanos. Ne navegaba Manuel, un rapazote duns 15 anos valente, espelindo o que ninguén lle paraba os pés. El un día abandonou o barco, entre dornas e aparellos de pesca, coñeceu unha moza da que ficou namorado para sempre. Unha noite, Manuel non aparecera, morrera na contenda. Ela, en canto soubo, correu e non parou ata topar o seu corpo na beira da ría. Desesperada, arrastrouno coa súa da rede, aquela que fora cómplice dos seus amoríos. Con paso firme e felicidade no rostro, fundidos nun abrazo eterno, foron penetrados nas frías augas de Rande. Desde aquela, dice que se lles aparece os viñeiros para lles anunciar a súa morte. Ala, Pereira, outra dúbida máis. Mira, cantas veces navegamos nós por a ría e nunca tal cousa vimos. Sonche todos contos. Excepto, eu vindos. Cala a boca, borrachudo, espero que non se vai fazer caso se estás como unha cuba. Mira, máis cervexa. Vai, cerveza. Veña, ponnos a arrancadeira que temos que ir de retirada, que a cervexa se acorda abondo polas nosas veas. De verdade queredes oír a historia dun pirata lendario, e non estas trangalladas que acabades de contar? Faltaba contar do máis listo. Levar a todos a morte nos ollos. Mámalo, ti si que leva a morte nos ollos. Nós estamos moi vivos, non nos ves ou que? Beso, beso, fanfarrona. Estou impaciente. Cala a boca! Esta é a historia do último pirata do Atlántico, o galego Benito Soto. Nada novo para min. Tamén a coñezo. Cala a boca! Benito Soto foi un pirata cruel e sanguinario. Viviu no tempo en que os mares ardían con corsarios que atacaban os navíos para se apoderar dos seus tesouros. Azucre, xoias, panos de seda e da mercadoría máis prezada, os escravos. Conseguiu enrolarse nun barco brasileiro, mas en pouco tempo amotinouse e aí comeza a lenda de máis sola dos mares, o Burla Negra. Dalle, que pasou logo? Saqueaban barcos cargados de mercadorías preciosas. A primeira víctima foi o Morningstar. Desvalixouno e el mesmo matou o capitán. O resto da tripulación foi encerrada nas bodegas, cas portas cravadas. Para rematar a faena, disparou varios canonazos. Bum! Bum! Para que afundise. E así un barco, outro e outro. Como dicía el, home morto non conta historias. Mais a boa sorte rematou, e o Burla Negra embarrancou moi cerca de Cádiz. Foi a súa perdición. A tripulación aproveitou para se divertir e emborrachar, pagando conta con moedas mexicanas, nunca vistas polas cidades. Isto alarmou as autoridades, que despois de interrogar os mariñeiros, conseguiron apresar o pirata, que foi condenado a forca. No patíbulo, Benito Soto rexetou a carapucha, e con fachenda morreu aforcado sen lle retirar a mirada ao público. Contan que logo despezaron e cravaron a súa cabeza nunha pica, para que ninguén o imitase. Os tesouros de Burla Negra onde están? Pode ser o noso próximo botín. Din que están soterrados en Pontevedra, mas ninguén o sabe con certeza. Pero es que fiches parte da historia. Cala a boca! A lenda di que os espíritos da tripulación do Burla Negra
capitaneados polo temible Benito Socio, viven condenados a perpetua oscuridade, alá nas negras profundidades do mar. A maldición conta que cada 31 de outubro estes espíritus errantes se erguen do máis alá e soben á superficie, coa intención de recuperar os mares que lle foron arrebatados. Só conseguirán vivir en paz cando un vivo mate ao seu capitán, a Benito Socio. Pero iso é unha lenda, non? Quen sabe? Recordades que o ano pasado desapareceu un barco nas Illas Isabes? Nunca se soubo dele. Escumou isto. Onde está? En Barrancaría e agora está no fondo do mar, sen máis. E os tripulantes tampouco apareceron. Tampouco. Extraño, non si? E se esta noite veñen por nós? Sentiña, máis cerveza? Non. Acabouse a bebida e os contos por hoxe. Vamos indo por Bóveda que xa son horas de dormir. Mañan temos moita faena por diante. De verdade pensades que os espíritus os piratas van vir matarnos esta noite? Estamos tolos ou que? Eu vouche dormir a perna solta. Eu dormiría con ollo aberto e con outro pechado. Non vai a ser o mesmo. ¡Calla a boca!
tripulación do Burla Negra volva a cargo. Vais a arrepentir do que nos fixeron. Sí, volveremos a dominar os mares e mataremos a todos os usurpadores. Calquera que se cruce no noso camiño só terá un destino, a morte. Vingaremos a Burla Negra. Chegou a hora da vinganza. Vinganza! ¡Vinganza! ¡Vinganza! Watching